4 alumnos do Instituto de Ensinanza Secundaria Marusa Mayo viaxarán a partires do próximo sábado ata Lituania para participar no proxecto Comenius. Durante unha semana, todos estes estudantes acompañados da súa directora poderán aprender os costumes, hábitos de vida e cultura de Polonia e desta zona do país. Posteriormente poderán comparalos cos hábitos e costumes galegos. Tamén terán ocasión de poñer en práctica os seus coñecementos de inglés, o ser a lingua de comunicación cos seus socios polacos. Os rapaces e rapazas ensiñaránlles a todos os seus compañeiros do instituto o Concello de Ordes a través do vídeo realizado por Xosé Manuel Castro e Raquel Rendo, profesores de galego e tecnoloxía respectivamente. Nas últimas semanas, todos eles procuraron activamente na internet a información precisa sobre Lituania, Polonia e, máis concretamente, sobre a cidade de Pszczyna, onde van residir a maior parte do tempo. Coa fin de poder compartir con todos os seus compañeiros esta viaxe e os seus coñecementos, o seu regreso disporán dun diario de viaxe no que tomarán nota das súas experiencias coa familia, tamén das comidas e dos centros educativos que visitarán. Rosa Maceiras, directora do centro escolar, comentounos esta mañán o seguinte. O Instituto Marusa Mayo vai participar nun proxecto Comenius en colaboración con un centro de Lituania e outro centro de Polonia. A primeira actividade vai ter lugar a partir do próximo sábado, que iremos a coñecer Lituania, 2 mestras de 4 alumnos, para coñecer un novo país, coñecer un novo outros sistemas educativos e outras costumes. Queremos que tamén sirva para que practiquen inglés e aprendan un pouco a comunicarse a través do inglés con outra xente. E máis novas que se producen nos institutos ordenses porque o número 1 celebrará entre os días 18 e 23 de novembro a súa 4ª edición da Semana da Ciencia. Matemáticas na vida cotiá, talleres de papiroflexia, arqueoloxía, estadística e astronomía serán algunhas das materias que se impartirán. 6 poñentes realizarán distintas charlas e talleres. Así, a profesora da Universidade de Santiago de Compostela, Elena Vázquez Abad, abrirá o ciclo coa charla As matemáticas na vida cotiá. Posteriormente chegará o turno á profesora Teresa Otero, que impartirá o taller de papiroflexia. O último día, ademais, terá lugar a observación astronómica a que poderán asistir todos os que o desexen sempre o cando as condicións meteorolóxicas o permitan. Escoitamos a Laura Pérez, vicedirectora do Instituto de Ensinanza Secundaria número 1 de Ordes. A Semana da Ciencia que organizamos no Instituto de Ordes, promovida polo Departamento de Matemáticas, está xa na súa 4ª edición e trata de alguma maneira de achegar uns mínimos coñecementos, sobre todo neste caso relacionados coa astronomía e tamén coas matemáticas, aos rapaces dos distintos niveis educativos. Temos, por exemplo, unha charla sobre as aplicacións matemáticas na vida cotiá, unha charla sobre astronomía, haberá unha observación astronómica e tamén taller de papiroflexia. novalternativagalicia.blogspot.com. Este é o novo enlace na internet para acceder a toda a información que o grupo Nova Alternativa quere compartir e dar a coñecer os cidadáns galegos. Juan Simón Torre, que preside este partido e que forma parte do grupo da oposición no Concello de Ordes, asegura que a través desta plataforma pretende que pouco a pouco a xuventude tome as rendas do goberno, así como a da política local e comarcal. En outra orden de cousas, e coa fin de que as persoas maiores non pasen soas as festas do Nadal, o Concello de Ordes convoca un ano máis o programa Xuntos polo Nadal. Os que se apunten a esta iniciativa poderán disfrutar dende o 23 de decembro ata o 1 de xaneiro do 2010 dunhos días de vacacións totalmente gratuitas. Poderán compartir as festas, ademais, nun clima de convivencia e dun xeito lúdico na residencia de tempo libre do Carballiño. Os requisitos que se deben de cumprir son o de ser maior de 65 anos ou de 60 sendo pensionistas, residir na comunidade galega, valerse por si mesmos e non padecer enfermidades infectocontaxiosas, ademais de atoparse só nas datas do Nadal e ter un nivel de ingresos económicos baixos. As solicitudes, xunto cunha fotocopia do DNI, o justificante da pensión e o certificado de convivencia, deben entregarse antes do 27 de novembro no Departamento de Servicios Sociais do Concello de Ordes. E pasamos a outro asunto, porque a unidade móvil da Inspección Técnica de Vehículos Agrarios visitará a Ordes e Mesón do Vento a partires deste venres.
No campo da Feira de Mesón do Vento estará durante os días 13, 16, 17 e 18. Posteriormente desplazarase ata o Polígono Industrial Ordense, onde atenderá a todos os usuarios que ata alí cheguen os días 20, 23, 24 e 25. A asignación do día e da hora de atención terá lugar na propia unidade móvil, aínda que o Concello de Ordes ten habilitado un teléfono para conseguir cita previa. Este é o 881 920 978. Os horarios irán dende as 9 a 1:30 e dende as 3:30 ás 6 da tarde. Aínda así, destacamos que os días 19 e 25 tan só se atenderá en horario de mañán. Deste xeito, tractores agrícolas, maquinaria autopropulsada, remolques agrarios e así como outros vehículos agrícolas especiais con máis de 8 anos de antigüedade teñen a obrigación de pasar esta inspección. E achégase a fin de semana e achéganse as festas, como porque, por exemplo, vai ter lugar o vindeiro venres 13 de novembro na Alameda de Ordes. Alí celebrarase a festa do Veraniño de San Martiño, onde vai a ter lugar un gran magosto popular organizado polo Concello de Ordes. Os actos comenzarán ás 7 da tarde cos obradoiros para os rapaces. Unha hora máis tarde, a partir das 8, comenzará o reparto e degustación de castañas. Este día estará amenizado pola actuación musical do trío folk Son máis de dous. Non é a única iniciativa que está organizada para este fin de semana, xa que o Concello de Ordes, concretamente a Concellería de Medio Ambiente e Medio Rural, e a Asociación Cultural e Tempo Libre Tarandeira teñen preparada xa a 6ª edición das Xornadas Micolóxicas para este sábado e domingo. Inclúen estas xornadas charlas informativas, degustacións, exposicións de cogomelos e saídas ao monte. Todos os que se queiran apuntar poden chamar o 690 038 625. Deste xeito, o sábado 14 de novembro, Martín Souto, biólogo experto en micoloxía, vai impartir unha conferencia na Charla de Cultura. Despois terá lugar a saída ao monte para apañar os cogomelos que despois todos os que asistan poderán participar nunha degustación no restaurante Fraga. Xa pola tarde terá lugar a exposición e identificación do apañado durante a mañá. O seguinte día, domingo día 15, o mestre de cociña Higinio Díaz Angulo explicará dende as 10 da mañán como se preparan os distintos pratos con base de cogomelos. E cambiamos de asunto porque os amantes da bicicleta teñen unha cita ineludible o vindeiro 15 de novembro, o domingo, con motivo da Día da Bicicleta e da Mobilidade Sustentable. Unha data que o Concello de Ordes quere organizar cunha serie de circuitos nos que poderán participar todos os que queiran. As probas para os menores de 10 anos darán comenzo a partir das 10:30 da mañá e para os que teñen máis de 11 a saída está marcada para as 12:15 do mediodía. Todos os participantes poderánse inscribir este mesmo día na Alameda, lugar onde estará tamén a liña de saída e a de chegada. Ademais, van a ter lugar unha serie de obradoiros para concienciar os rapaces sobre o cambio climático e tamén sobre a cultura e a mobilidade sustentable. Tras as probas, chegará o momento do sorteo de 3 bicicletas, cascos e outros agasallos. Ramón Vázquez, concelleiro de Deportes, amplíanos esta información. Tira un día para disfrutar da bicicleta, facer un paseo aquí polo Concello de Ordes, polas calles, máis sairemos afora así por algunhas pistas, para dar un paseo, así todos a disfrutar algo da bicicleta, máis do medio ambiente, que tamén é unha cousa importante para todos. Que vai haber uns sorteos nunhas bicicletas, de casco, e, algúns outros agasallos máis que teremos, algunhas sorpresas por aí que habrá, e solamente, eso sí, avisar a todos tamén de que o que pedimos é obligatorio o uso do casco para toda a xente.